Bueno, vamos a empezar este primer pleno de 2025. En este caso, pues temos o primeiro apartado, o primer punto que é a aprobación da acta da sesión extraordinaria do 30 de 12 de 2024. Non sei se hai algo que obxectar ao respecto. Pasamos a votación. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao segundo punto, expediente 73/2025, modificación de crédito número 10-2025, con cargo ao remanente líquido de tesorería. Propónse aprobar inicialmente o expediente da modificación de crédito, na cal vos especificar. Na primeira partida, no punto 133.619, é a recuperación e mellora dos espazos públicos no lugar de Mos e no seu contorno. Aquí, neste caso, o Concello pon unha partida de 260.000 euros. Isto non quere dicir que a obra sexa desa cantidad, senón que o Concello en esta obra pon o 50%. É unha subvención da Xunta de Galicia de un proxecto de 514.000 euros, no cal o Concello ten que poñer o 50% e ven en repercusión neste caso a unha modificación de crédito para poñer eses cartos desde o Concello. A seguinte partida é o punto 133.61900. É a remodelación do espazo urbano da Carballeira de Santa Lucía, Rúa 5. Neste caso, é o mesmo como comentei anteriormente, esta é unha subvención da Diputación de Galicia, é un plan, da Diputación de Pontevedra, é un plan extra en a cal o Concello ten que aportar en este caso 70.000 euros. Creo que a obra aí vai a 450 e pico mil euros. Na seguinte partida, o punto 323.682, é a sustitución da cuberta da Escola de Educación Infantil de San Lorenzo. Neste caso, chamase a Escola de San Lorenzo, pero é a da Espedregueira, en este caso, para que teñades, que sepades. Neste caso, é tamén unha subvención da Xunta de Galicia, na cal o Concello, en este caso, ten que aportar 22.000 euros. A obra ascende, creo que son 48.000 euros, e o Concello ten que aportar 22. Na seguinte partida é a 334.682, é a rehabilitación do local de Penagrande. Estáse rehabilitando o local de Penagrande, rehabilitouse o que é a escola inicialmente, agora estáse rehabilitando o que é o local onde vivían os maestros. Está facendo, neste caso, o obradoiro de emprego, e neste caso, o Concello vai aportar 10.000 euros. Despois, na outra partida, 342.632, as pistas polideportivas de Mirallos, que aí o Concello ten que aportar 56.000 euros. Isto tamén é unha subvención que ven da Diputación de Pontevedra. O proxecto íntegro vai a 150.000 euros, na cal o Concello ten que poñer tamén a súa partida, que son, en este caso, a cantidad que especifica aí, os 56.000 euros. Despois tamén a outra partida, 452.639, recuperación de fontes lavadeiros de titularidade municipal. É unha subvención tamén da Xunta de Galicia que se solicitou, na que o Concello en esta parte ten que poñer 11.000 euros. Na seguinte partida, no punto 453.61901, é a construción de muros de sostén de camiños municipais. Son camiños que sosteñen viais de titularidade municipal, que están aguantando os nosos viais, viñeronse abaixo para a reparación deses muros. Son varios, neste caso son 4 en Alberguería, en Rebón de Arriba,
e outro nas Cortiñas e outro no lugar de Longás, en Santa Xusta, cunha cantidade de 23.000 euros. E a partida no punto 453619055 é a reconstrucción de puentes e estradas. Neste caso, pois é o puente que comunica, o vial que comunica a Mil con Rebón de Arriba, o que pasa por Rozabella. E tamén está, que cando veu a riada, pois levou un trozo. Entonces, isto supón no capítulo 8, na partida 87000, un remanente líquido de tesorería dun total de 462.000 euros. E segundo punto é expor este expediente ao público. Non sei se hai algo que obxectar sobre esta modificación. Boas noites a todos e a todas. Esta modificación de crédito, a primeira do ano, cando se aprobaron os presupostos aínda fai nada, vemos partidas que creemos que son importantes, aínda que hai algunhas na que non estamos de acordo. Por exemplo, a partida de lavadoiros, primeiro de nada, agradecer a Sito que nos mandara os documentos, polo menos a mí, creo que tamén a Marcos, antes de tempo, para poder visualizalos. Non sei se mandou tamén a Ramón, que xa me está mirando con a cara. Vale. No, velos antes de tempo, porque eran documentos grandes, e que, bueno, que levaba tempo lelos. E xa empezando por esos proxectos, antes de empezar por os lavadoiros, creemos que o do espazo de Mos é un proxecto importante, que analizando, creo que podíamos facelo de outra maneira, pero, bueno, estamos bastante en acordo. Co que hai un serie de puntos co que non concordamos é co tema da carballeira. Analizando o proxecto, creo que unha demanda que se viña facendo desde fai tempo é que no parque non hai un baño. Algo que os rapaces e as nais que estaban ali sí que nos reclaman, que non teñen un espazo onde ir para fazer necesidades cando están ali no parque. E se hubiera a posibilidade de poder habilitar un nese espacio agora que está o proxecto, pois sería unha boa opción. Logo, outra cousa coa que non concordamos é ponse que se retiran 4 robles americanos e que se van non sustituir, ponse que se retiran 4 robles americanos porque están en mal estado e que no lugar, para dar sombra, que se van colocar unhas carpas. Non habría unha posibilidade de plantar carballos? Non sería unha boa posibilidade, algo máis natural, que creo que quedaría mellor, e así ainda potenciamos ainda máis a carballeira, que creo que é un núcleo importante. Logo, unha das partidas coa que non estamos de acordo é coa recuperación de fontes, lavadoiros, de titularidade municipal. É algo que é moi frecuente en todas as modificacións de crédito, que veñen todos os anos. Creo que o ano pasado, a principios tamén, faláramos de que se estaban recuperando, que estaban conservando todas, e creo que houve unha parálise, fixéranse un par delas e logo creo que se parou, houve algúns lavadoiros a que non se chegou. O problema desta partida non é que non se faga, o problema é que non se conserva. É dicir, vai pasar un ano e vai haber outra vez un lavadoiro noutra zona que vai estar en mal estado. Ese é o verdadeiro problema. Se todos os anos estamos aprobando partidas por 11.000, 10.000, 15.000, non se conservan, estamos, creo que, gastando uns cartos importantes que se poderían destinar a outras cousas. Eu creo que deberíase apostar por conservalos todos ben durante o ano, cos medios que temos, e non ter que asumir estes costes de 11.000 euros para intentar recuperar as zonas. Non digo que non sexa necesario, que sí que é, pero unha vez que os temos, que non se volvan a poñer en mal estado. Eu creo que ese sería o punto de verdadeiramente importante. Logo, polo demais, pois sí, estamos de acordo que se aprobe a rehabilitación do local de Penagrande, estamos de acordo coa sustitución da cuberta, pero estes dous puntos os que non máis nos chama a atención, co da carballeira, creo que sería unha boa mellora, o do baño, estudar o dos carballos, o tema do lavadoiro, falar da conservación. Polo demais, vamos a votar a favor, é un importe importante para o Concello. Sí, bueno, pois o BNG o primeiro que ten que decir ao respecto desta modificación de crédito é que obedece pois precisamente á falta de planificación orzamentaria e a unha mala xestión do goberno pois en canto ao gasto público. É dicir, existe un remanente de crédito de 462.000 euros e o que ven a indicar é que vostedes deixaron de gastar pois unha parte importante do orzamento do ano pasado. E isto evidente que entra en contradición absoluta con eso de que sempre lle cantan vostedes aos veciños e veciñas
e incluso mesmo a oposición, de que non hai cartos, non hai un peso, sempre veñen a pedir aos veciños que non hai cartos, resulta que aparecen remanentes de crédito. E nós o que decimos tamén é que os servizos básicos deben estar atendidos e cobertos. E a día de hoxe, pois hai múltiples cuestións que non están cobertas. Hai veciños sin saneamento, hai lugares que están reclamando accesos que están impracticables, hai zonas precarias no alumeado, hai persoas que non se lle autoriza servizos de axuda por falta de crédito orzamentario, etc. E isto é a realidade. Pero, segundo vostedes, hai gastos que non poden demorarse nesta modificación de crédito. É o que consta, literalmente, na memoria que está asinada por vostedes, señor alcalde. E é que vostedes meten nesta especie de modificación de crédito, eu chamaría ómnibus, non? Que está unha palabra que está moi de moda, unha mezcla de actuacións. E non sabemos exactamente se é certo eso de que algunhas non poden demorarse, e algunhas, pois, delas, seguramente, pois, efectivamente, son de carácter urxente, non? Pois a reparación dos puentes, os muros dos camiños, de sostén dos camiños, etc. A cuestión é que presenten unha serie de actuacións de importante cuantía que vostedes non teñen ni tan siquiera pois falado e presentado ao conxunto da veciñanza, dos lugares onde se vai a actuar, non? E fíxense, solo unha desas actuacións leva o 56,27% desta modificación de crédito. Unha actuación cuxo orzamento, acaba de dicir vostede, falou de 514.000, pero o proxecto, según consta aquí, o crédito final é de 517.198,96 euros. Pois o 56,27% dos 462.000 euros van para unha única actuación. E isto demostra, pois, evidentemente, cales son as súas prioridades, non? Actuacións grandes, incluso melloras de rotondas, antes de que os veciños pois teñan determinados servizos cobertos. E dito isto, e como falaba precisamente o portavoz do PSOE, hai outras que seguramente pois si son necesarias, e dixo no inicio tamén eu, por exemplo, a sustitución da coberta da Escola de Infantil de San Lourenzo, situada nas Pedreiras, como moi ben dixo vostede, señor alcalde, e que nós apoiamos sin ningún tipo de dúbidas, ou a reconstrucción dos muros de sostén de camiños, ou a reparación dos puentes, pistas polideportivas, etc. A mellora do noso patrimonio etnográfico. Pero estas outras obras de grande envergadura que vostedes traen aquí, sin que houbera un proceso de diálogo, nin coa oposición, é máis. Fomos nós, o BNG, que na anterior sesión informativa, a semana pasada, lle tuvemos que pedir os proxectos. Que é certo que nos os mandaron, pero se non os pedimos, chegábamos aquí a cegas sin tan siquiera saber que íbamos a votar. Tuvemos que pedir os 3 proxectos das actuacións grandes. Porque senón, pois eso, que non sabíamos para que iban a habilitarse eses cartos. E é que, bueno, acerto que é a súa maneira, non, de aplicar o rodillo este coa súa maioría absoluta, e nós, pois, nestas condicións, pois, imos manter exactamente a mesma posición que mantivamos na comisión informativa da semana pasada, porque entendemos que mentras existan eses servizos básicos que comentei anteriormente sin cumprimentar, non podemos habilitar actuacións de grande calado sin saber exactamente se son estrictamente necesarias. E volvo a insistir que hai veciños que xustamente demandan saneamento, demandan accesos de calidade aos seus lugares de residencia, etc. E vendo tamén a súa desatención xeralizada ás diferentes parroquias do noso concello, creo que non podemos lapidar un remanente de crédito como este. É dicir, deberíamos aproveitalo e, efectivamente, esas grandes obras, actuacións que se poden facer, pois, tirar de fondos de outras administracións para non ter que tirar dos fondos propios municipais. A min constame que o goberno municipal ten unha libreta chea de actuacións a realizar, unha chea de actuacións que lle veñen pedir os veciños, e precisamente eu creo que aquí tiñan a oportunidade pois de poñer crédito suficiente para facer esas pequenas cousas que llevan pedindo o conxunto da veciñanza, non? Por iso que nós lle pedimos a este goberno que atenda ás necesidades dos veciños, que atendan ao rural,
tiñan a oportunidade de facelo, pero polo que se ve non queren. E, como dixen, imos a manter exactamente a mesma posición que mantivemos na comisión informativa da semana pasada. Vale, pois nada, eu quixera só contextualizar algúns aspectos, en este caso, pois o que comentaba Xoel, esta carballeira está protegida está protegida, entonces aí non se pode instalar ningún tipo de baño. Neste caso, pois, cando se instalou a caseta esa de madeira, fíxose de madeira, pero, claro, aí non se pode instalar ningún tipo de edificación para o baño, o que me decía do baño, dos parques. Claro, por eso, pero que non deixan poñer nada, por eso eu comento. Claro que sería unha boa acción, pero a carballeira está protegida. E no caso de talar eses robles americanos, eu son o principal tal de cando hai un peligro, pois intentar sacalos. En este caso, pois sí que para sustituir esa sombra, porque ao fin e ao cabo pois hai somos un dos únicos concellos que temos parques que están á sombra, neste caso pois ese é un deles, pois sustituímolos temporalmente á sombra con un tipo pérgola para que mentres os carballos que despois se planten por esa zona non crezcan, para que haiga sombra nese parque. Claro que sí que se plantarán uns carballos para que co tempo den sombra en ese sitio. E no tema de que me comentaba Marcos, claro que sabemos que hai circunstancias que sí, que temos que subsanar e arreglar, pero nós sempre facemos estas modificacións de créditos porque, como ben sabedes, as modificacións de créditos lévanse a cabo cando hai un remanente, vale? E lévanse porque son actuacións, subvencións que salen, que cando se fan os presupuestos pois non sabes para o que vai salir esa subvención. Nós, en todas as subvencións que salen, tanto da Xunta como da Diputación, sempre hai que poñer unha parte. Sempre o poso o 30, o poso 20, o poso 50, como a mellor pois é unha destes casos. Pero claro, nós sempre temos que ter algo para poder chegar a estas subvencións, e non é a totalidade, non a paga o Concello. Nos aproveitamos que cando salen esas subvencións, pois nos aproveitamos que o 80%, en moitas da gran maioría, pois que o pagan outras administracións, que o paguen. Neste caso, eu creo que mencionei en varias cousas, mencionei a Xunta de Galicia, mencionei a Diputación de Pontevedra, que é a que paga en casi gran maioría a gran cantidad. Entonces, pois nós con ese remanente podemos acceder a esas subvencións. Se non chegamos a ter ese remanente, pois en moitas das ocasións non podemos chegar a esa partida. Tamén mencionou a rotonda. A rotonda, nós arreglamos a rotonda, pero ao Concello non lle supón ni un euro das arcas municipales. Eu tamén iso quixera deixar claro. E, despois comentou que non prestamos a axuda a domicilio porque por falta de cartos. Eu creo que iso é mentira. En ningún momento dixemos que por falta de cartos non haiga axuda a domicilio. En este caso foi por unhas faltas de horas, pero agora mesmo temos esas horas para complementalas, para complementar todas esas horas e esas necesidades que sí que faen falta para prestar aos nosos veciños. E seguiremos, aínda que teñamos estas partidas, vamos a seguir facendo os saneamentos que faltan en moitos lugares. Claro que son coñecedor del. E xa hai proxectos xa realizados para poder subsanar eses problemas que hai en moitos sitios que non teñen eses saneamentos. Pois intentaremos acceder a eles e intentar que a gran maioría, o 100% dos veciños, pois dispoñen dese servicio de saneamento. E no tema dos accesos, pois sí, sabemos que hai carreteras pois que necesitan volver a reasfaltar, pero eu creo que somos un dos concellos que o firme e a pavimentación que
que hai no Concello pois está bastante ben, salvo aqueles camiños que, bueno, que hai que volver a asfaltalo, pero somos conocedores de cales son nas subvencións que están salindo ahora a principio de anos, pois intentaremos chegar a elas, gracias a estes remanentes que, bueno, que aportamos dentro do Concello. Non sei se hai algo máis. Solo porque non nos quedou claro. Entendemos que se van colocar as pérgolas na Carballeira de Santiago, pero que ao mesmo tempo que se van plantar os carballos para cando nazcan, sustituíles, entendo. E despois o que dixen, os dos robles americanos que se tiñan que retirar, sí, poñían no proxecto que estaban mal e que por se retiraban, non era por nada máis. Pero entendemos eso, que se van plantar os carballos. Sí, exactamente. Pasamos logo a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Apróbase por maioría. Pasamos ao terceiro punto. Expediente 986/2024. Contratación da obra do campo de fútbol de Mirallos, Moraña, Pontevedra, fase 2. Propónse, primeiro, declarar deserta a adxudicación do contrato das obras do campo de fútbol Mirallos, Moraña, Pontevedra, fase 2, en base que a única oferta que se presentou a licitación da empresa Movementos de Áridos e Construcciones de Arosa SL non procedeu á constitución da garantía definitiva requerida para un importe de 15.371,05, que supón un 5% do prezo ofertado. Segundo, publicar o anuncio de declaración de deserto no perfil de contratante en plazo de 15 días. E terceiro, facultar ao alcalde presidente José Luis Gómez Fontenla para tramitar o expediente de contratación das obras campo de fútbol de Mirallos, Moraña, Pontevedra, fase 2, polo procedimento de negociado sen publicidade, de conformidade co disposto no artículo 168 da Lei 9/2017, de 8 de novembro de contratos do sector público. E cuarto, tramitar o preceptivo expediente á empresa Movementos de Áridos e Construcciones de Arosa SL para exixirlle o importe do 3% do presuposto base de licitación, 323.114,37 euros, en concepto de penalidade por non construir a garantía definitiva para as obras constituir a garantía definitiva para as obras do campo de fútbol de Mirallos, Pontevedra, fase 2, de conformidade co disposto no artículo 150.2 da Lei 9/2017 de 8 de novembro de contratación do sector público. Non sei se hai algo que obxectar ao respecto. Bueno, creo que é un capítulo máis no campo de fútbol do Moraña. É que a verdade é que acábanse os adjetivos, acábanse os argumentos. En realidad non se acaba porque hai de sobra, é dicir, como dicía Xito, o culebrón continúa. Sei o que estamos aprobando, sei o que é este expediente, sei que estamos aprobando que quede deserto, que se recrimina a empresa o 5% ou 3% e que se faculte o alcalde para que poder dar ya o proxecto a unha empresa. Poder acelerar o proceso, bueno, non sei se máis, porque o proceso xa vai con moito retraso. A mí gustaríame recordar, non quero volver a recordar a parte técnica de todos os equipamentos que nos van facer, todos os prazos que están sin cumprir, senón aquí gustaríame recordar cando se falaba de xestión e cando se utilizaron as redes do Concello para atacar o Partido Socialista de Moraña falando de xestión. E unha vez máis, creo que outra historia máis neste culebrón na que volvese mostrar a xestión con campo de fútbol de Moraña. Recordo que se dicían que os socialistas falando de xestión era como que os paxares se botaran as escopetas. E creo que hoxe en día queda demostrado o que fai o PP de Moraña co campo de fútbol, Luís. A verdade é que sí, unha historia máis. O campo de fútbol de Moraña vai quedar sempre grabado para vos. Como, bueno, o mellor de todo, é verdade que me estou acordando agora,
é que igual sacaban antes as pistas que supuestamente estaban proxectadas e que despois non iban a estar, igual sacaban antes co campo de fútbol, que aí sí que hai que reconocerlo. A verdade é que estou non tomando a broma, pero non é unha broma. É que a verdade é que non, porque cantos anos se leva Sito? Eu creo que algo de culpa terá o PP de Moraña, o PP provincial, a Xunta de Galicia, ni que esta obra desde o ano 2019 este paralizada. Creo que sempre é botar culpas fora, será o persoal de Moraña, será Pedro Sánchez, será o que sexa. Pero eu creo que vos en ningún momento fixestes autocrítica, en ningún momento. É que Moraña do ano 2019 sin campo de fútbol, ainda por encima, sen cumprir todo o que prometestes. Creo que é algo para que reflexionedes, xa non sei se merecerá a pena que reflexionedes, pero creo algo que ter moi en conta. Nós, por suposto, que vamos a votar a favor. Ojalá que se acabe isto dunha vez. É que, como dicías ti, que se acabe o culebrón. Ojalá. Ojalá que Moraña teña o campo de fútbol, por lo menos que teña un campo de fútbol xa dunha vez. Porque é unha vergonza. É unha vergonza que salgamos sempre nas noticias polo campo de fútbol. É unha vergonza. Que acabe dunha vez este culebrón. Bueno, pois para nós, para o BNG, este expediente, pois certo que pouco temos que dicir no que, digamos, ao expediente se refire, non? É dicir, douse esta circunstancia de que a empresa que foi proposta para a adxudicación non presentou a garantía definitiva que se lle requería e ante eso nós pois non temos nada que decir, xa que todo está estipulado según os informes que figuran no expediente na Lei de Contratos do Sector Público. O único, decir que esta actuación de mellora de Mirallos converteuse pois nun culebrón ou nunha telenovela, non destas que parece que nunca se vai aí a acabar, non? E nós xa o dixemos no anterior pleno. E aí foi onde notamos que o goberno, en vez de facer autocrítica, como estaban comentando anteriormente, ante unha situación obxectiva, non? De que levamos casi 5 anos en campo de fútbol de Mirallos, pois o goberno dedicouse a mezclar cousas, a culpar ao BNG de que non queríamos que se fixera o campo, de que era un claro exemplo de moi boa xestión, porque se traen investimentos. É dicir, que nós entendemos que se practicou a pouca humildade e sacouse así un pouco a chulería e a prepotencia do Partido Popular, non? E a nós parécenos que xustamente este novo atranco pois ven a evidenciar que hai que actuar e falar con cautela. A recomendación que lle damos a este goberno con respecto ao que dixo no anterior pleno é que actúe con cautela, con prudencia e que practiquen un pouco a obxectividade ante unha actuación cuxa xestión non foi exemplar e está ás vistas. É dicir, produciuse que en Mirallos, como dixen antes, en casi 5 anos non se puido practicar fútbol. Ademais dos diferentes créditos de fondos públicos, non só municipais, sino de outras administracións, que houbo que habilitar constantemente e que esa obra, pois estamos no ano 2025, sigue sin rematar. Cando era a proposta, a grande proposta electoral do ano 2019 do Partido Popular en Moraña. E resulta que estamos no 2025, pasou todo o mandato, xa estamos na mitad prácticamente do outro mandato e o campo de fútbol está sin rematar. E pouco máis que engadir. Nós, evidentemente, sabemos do atranco, sabemos que todo está estipulado na Lei de Contratos do Sector Público e imos a apoiar este expediente e que se remate, como decía o portavoz do PSOE, pois dunha vez por todas. Pero, sobre todo, o que lle pedimos é cautela, prudencia e humildade tamén. Bueno, eu creo que humildade, pois eu xa por nós, pois eu creo que sempre o mantuvemos, esa humildade sempre a mantuvemos. Eu agradezco-vos que se apoie esta iniciativa, este expediente, porque, bueno, eu creo que é unha necesidade, eu creo que, bueno, Xoel, cando tal, despois puxose serio, para min, claro, que non é unha alegría, pois que, bueno, que esta empresa, este é como decía Marcos, é un problema que non é un problema, neste caso, do goberno,
isto é un problema, que hubo unha empresa que foi a única que licitou, pois que botouse atrás, que ao fin e ao cabo pois quedamos sin esa tal. Eu comprométome nestes mañán xa mismamente xa chamar a varias empresas para intentar pois buscar esa empresa que ao fin e ao cabo pois nos leve a cabo a finalización desas tan deseosas obras e que que eses proxectos que ao fin e ao cabo pois que se prometeran que o proxecto inicial pois era solo o que era as gradas do graderío do campo de Mirallos, non prometerase, pero non estaba no proxecto o que as pistas deportivas que hoxe levábamos aquí xa nas como se chama, nas modificacións de crédito. Eu creo que próximamente, moi próximamente, vamos ter iniciadas e finalizadas esas grandes obras que se prometeron no seu día e que están moi cerca de finalizar e chegar. Eu comprométome mañá mismamente pois a comunicarme con todas as empresas que poidan asumir esa responsabilidade de poder acabar esas tan deseosas obras. Non sei se hai algo máis que obxectar. Pasamos á votación. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Ora vamos pasar ao punto 4, apartado das mocións. Neste caso, a primeira moción é do Bloque Nacionalista Galego. Ben, teremos esta moción sobre Altri por tres cuestións fundamentais. En primeira, polo impacto que Altri pode ter para o conxunto de todo Galicia. Segundo, porque atenta contra os nosos intereses xerais. E terceiro, porque pensamos tamén que desde os concellos temos que ter unha posición firme e clara. E tamén porque pensamos que debemos solidarizarnos coas miles de persoas afectadas e tamén co tecido económico que se verá afectado de producirse a implantación de Altri en Galicia. Nos de solidariedade, cando nos tocou aquí, tamén tivemos moita, sobre todo pois en ataques como o tema do Acival. Por lo tanto, nos creemos que é importante trelo. Brevemente, para que non o saiba aínda a día de hoxe, que é Altri? Pois é literalmente unha macrofactoría de produción de pasta de celulosas. Situarase no centro do país, en Palas de Reis, e, sabemos desde ela, pois desde hai un par de anos, un proxecto tramitado entre o Partido Popular e a empresa portuguesa Altri mediante unha sociedade, tramitado con, vamos a dicilo así, bastante falta de transparencia, por non decir enganos, xa que desde o ano 2022 publicitouse que isto sería unha fábrica de fibras textiles, e leo textualmente, e finalmente souse que isto vai a ser, pois, unha macrofactoría de produción de pasta de celulosa solubre destinada non preferentemente, senón totalmente á exportación. O de Altri quedou xa a día de hoxe amplamente demostrado que terá impactos graves no territorio, non só na zona de Palas de Reis e todos os concellos cercanos, Melide, Santiso, etc., senón tamén en todos os concellos da beira do río Ulla, tamén na ría de Arousa. Tamén nos afectará a todas e a todos nalgo directamente como é o modelo forestal, xa que, de novo continuar co monocultivo de eucaliptos, pois condicionará de maneira decisiva a política forestal. A cuestión da saúde, evidentemente, temos moitos exemplos históricos de moitas empresas, de moita industria que nos venden que van a ser totalmente saudables e que logo non o son. E aquí poderíamos comentar tamén moitas cuestións máis. Eu sí que hai unha bastante reseñable que é o tema da auga. Altri pide nos seus informes 46 millóns de litros diarios de auga e van a devolver de volta 30 millóns contaminados. Non hai evidentemente un déficit. En definitiva, teremos aquí esta moción de xeito breve, porque evidentemente nos estamos convencidos de que a afección deste proxecto vai máis alá, incluso de concellos moi cercanos ao noso, ademais da zona do centro do país. É un proxecto que atenta contra os nosos intereses xerais. É de libro, non a máis, non? A industria de enclave é vir aquí coller os recursos, elevalos, neste caso, pois parece que exportar a industrias do sureste asiático
os recursos, auga e madeira, é un pouco un modelo parecido ao de Ence, non? Nós, por iso, trouxemos 3 puntos na orde no pleno. Primeiro é manifestar o rexeitamento e vou ler ao macro complexo industrial contaminante de Altri, porque supón a consolidación dun modelo de dependencia espolio. Punto 2, dirixirse á Xunta de Galiza para que se posicione en contra do proxecto e impulse en colaboración coas diferentes administracións e o tecido socioeconómico a multifuncionalidade do monte, o desenvolvemento autocentrado, sustentable e equilibrado das cadeas de valor da industria forestal. E 3, por último, exixir ao Goberno galego a aprobación dunha alternativa para dinamizar socioeconómicamente os territorios da Ulloa, a Terra de Melide ou Alto Ulla, co obxectivo de fomentar actividades sustentáveis que xeren emprego e que fixan e atraian poboación. Grazas. Ben, o problema que pasa con Altri non é un problema que igual afecta directamente a Moraña, pero que si afecta a toda Galicia. Creo que está tendo gran relevancia no día a día dos acordos que presenta o Bloque Nacionalista Galego. A verdade que estamos de acordo, pero sobre todo hai algo que me gustou que mencionaron, que hai que estar en contra de destinar cartos a aqueles proxectos que non respeten o noso medio ambiente, que non respeten o que creo que é Galicia o ben máis preciado que temos. Non pode ser que unha empresa veña a contaminar os nosos montes, as nosas augas, as rías, e creo que contra eso sería ben unirnos todos e formar un fronte común, como xa fixemos outras veces, para que, polo menos, os proxectos que se queren asentar aquí, que respeten o noso espazo. Altri, claramente, non o vai facer, e por iso nós estamos moi a favor desta proposta. Bueno, analizando esta moción, sobre todo a exposición de motivos, pois ahora mismo este proxecto se atopa en fase de tramitación na Xunta de Galicia para que as distintas consellerías que están afectadas imitan eses informes que os emiten uns técnicos da propia Xunta de Galicia. Nós non coñecemos o proxecto e, nestes casos, pois, o que hai que respetar é os informes que eses técnicos fagan cumplindo a normativa vixente que hai en todos os aspectos, tanto a nivel patrimonial, como a nivel medioambiental, como a nivel augas de Galicia, e todos aqueles informes que sean requeridos para esta tramitación deste expediente. Sempre, dende o punto de vista do Goberno, pois hai que ter esa responsabilidade de, antes de tomar unha decisión ou dar unha opinión personal e propia, pois analizar eses proxectos, eses datos e eses informes, sobre todo que os técnicos van a facer basándose pois nesa legislación vixente ao respecto. Dende logo, nós non vamos a tomar unha decisión que non sexa legal. Tamén nos sorprende porque aquí xa hai algún informe se fala, bueno, comentaba ahora o representante do Bloque Nacionalista Galego de temas de augas de Galicia. Creo que o informe de augas de Galicia xa está salindo un informe favorable ao respecto. Entonces nos crea unha serie de dúbidas de que si eses informes van a ser favorables ou non van a ser favorables. Polo tanto, tamén vemos que fai 2 anos mismo o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego, compañeiros, vosos compañeiros destas dúas partidos políticos, pois querían Altri e a defendían sobre todo para a zona da Mariña, neste caso, non? E que hoxe en día pois haxa outro posicionamento sin haber unha resolución final nin uns informes duns técnicos que teñen que facer o seu traballo. Os informes non os fan os políticos e os sabedes, non? Os informes os fan os técnicos. E, bueno, oye, me bota esa sonrisa. Eu, dende logo, creo firmemente no traballo que fan os técnicos da Xunta de Galicia, porque aí habrá técnicos de todos os colores políticos, vale? E me imagino que o farán en base a unha legislación, que é a que teñen que cumprir. Polo tanto, o punto número 2, si que o grupo do Partido Popular do Goberno non mo vai a votar a favor, porque o que non se pode é dirixirse á Xunta de Galicia para que se posicione en contra do proxecto, cando non sabemos se é un proxecto legal ou non é legal, se hai informes desfavorables, se hai informes favorables. No momento que haxa eses informes, pois veremos como é o resultado desos informes. Dende logo, o Goberno do Partido Popular aquí de Moraña, se hai algún informe negativo, se esta empresa incumple con calquera das normativas
que hai en vigor ao respecto ahora mismo, seríamos os primeiros que estaríamos en contra, por suposto. Pero esperemos a que eses informes salgan, non nos vamos a resir por ninguna opinión de ningún partido político e nos vamos a votar en contra, porque o punto número 2, dirixirse a unha administración pública para que se posicione en contra dun proxecto que todavía non sabemos se cumple a lei ou non, non o vamos a facer porque eso pois tería outro nombre. Por lo tanto, a nosa posición vai a ser do voto en contra. Sí, a ver, dúas cuestións. Un dos primeiros informes que houve a este respecto, señora Piñeiro, foi un informe importante, longo, do Consello da Cultura Galega, de un montón de páxinas, de un montón de persoas vinculadas á universidade, vinculadas tamén a cuestión ecoloxista, bueno, un montón de técnicos, e a resposta da Consellería e da Xunta foi literalmente non dicir nada, sino dicir que ese informe non tiña ningún tipo de valor, bueno, deixalo aí un pouco de lado e deixalo tal. Se valen os informes, eu imagínome que valeran todos. Aquí, evidentemente, non imos a falar, nin imos a decir nada absolutamente de ningún técnico da Xunta de Galicia, nin dos informes que faga, nin dos que non. O que temos claro é que se hai unha sociedade desde o ano 2021 na que a banca ten o 30%, a Xunta o 40% e a Altri outro porcentaxe, e a partir de aí eles tiñan un informe para realizar unha macroplanta en Galicia, non nos fagamos sorprendidos agora e non nos fagamos os buenistas de decir nós imos a ver o que digan os informes, o que diga están. Evidentemente, se vostedes, falo da Xunta do Partido Popular, non? Tiñan hai 3 anos a idea de facer algo, lóxicamente van a intentar, da maneira que sexa, da maneira posible, que iso saia adiante. E aí deixo a cuestión. Entón, isto non é unha cuestión que sai agora e a Xunta di ai nós, temos aquí unha oferta, vimos a ver se Altri cumple ou Altri non cumple. Levamos meses vendo informes, nomeadamente, reitero, o do Consello da Cultura Galega, porque foi extremadamente contundente, non? Parece ser que ese informe non nos importou. Eu creo que nos deben importar todos. En todo caso, desde o BNG sempre decimos si as enerxías sustentables, si as cousas con xeito, si as cousas con sentido, e non as barrabasadas como ese tipo de cousas que son Altri ou que foron Ence en Pontevedra. Pois digo que sempre diremos que si ás enerxías renovables, pero evidentemente tamén decimos que si ao noso territorio, que si ás nosas augas, que si a nosa xente e que si ao noso tecido económico local. Nada máis. Ben, por eso que como non coñezo todos os informes, porque non lle decía que non temos o proxecto tampouco, nin o analizamos, ese informe que me fala do Consello da Cultura Galega, que comenta no aspecto en que se pronuncia, claro que valen todos os informes. Ora, eu entendo que aquí hai unha lei donde se define a tramitación deste tipo de proxectos. Cada proxecto leva unha serie de tramitación que teñen uns informes. Claro, eu tamén podo facer un informe, outro pode facer outro informe, Entonces, o que me refiero é os informes que fan falta para solicitar a autorización dese proxecto. Me refiero a eses informes, vale? E logo, pois, a verdade é que, bueno, pois eu estuve aquí tamén no Concello e sigo estando, e eu, cando un proxecto ven ao Concello de Moraña e pide unha autorización, non se lle pregunta en ningún caso que participación ten cada unha das partes, ou se hai unha parte, se hai 7, se hai 20, e que non nos interesa. O Goberno non lle ten que interesar eso, e a representación política tampouco, e nin os técnicos que teñen que facer a súa labor. O único que lle ten que interesar ao Goberno e os responsables políticos son os informes técnicos que se fan. Eso é o que nos ten que interesar. E di que non duda para nada do traballo dos técnicos, pero tamén deixa caer, porque non o deixou tampouco claro, que se pode intentar de alguna maneira posible sacalo adiante. Non o entendín. Non, eu non o pillei, dende logo. Perdona, pero mellor non o pillado.
Nada, por último, decir, no momento no que se filtran informes que non os coñece nadie a La Voz de Galicia, como está pasando estos días, estas últimas semanas, partes de informes que vostede di, entre outras situacións, evidentemente, 2 máis 2 sempre son 4. A parte, 2 máis 2 sempre son 4, e reiteramos, se o Partido Popular non tivera interese non sabemos cal é, pero ten interese en que Altri estivera aquí, non o levaría dentro do ano 2021 pois un pouquiño en secreto. Sobre todo esa sociedade da que xa falaremos noutro momento, porque é bastante interesante. En todo caso, que quede clara aquí a nosa posición contra Alti, en apoio a toda a xente pois do centro do país e tamén da Ría de Arousa. Quería facer unha puntualización sobre un tema que fixo Luís, é dicir, claro que os técnicos son as persoas encargadas de valorar se o proxecto é viable ou non viable, pero hai responsabilidade política a hora de dicir, ostras, este proxecto vai influir sobre o medio ambiente da nosa comunidade autónoma, vai influir sobre este río, vai influir, aí é tema político. Aí onde a Xunta se ten que posicionar e ver, vale, este proxecto pode ter a nivel económico certos beneficios, pero que nos vai repercutir a nivel medioambiental? Iso sí que é un tema político e onde hai que estar. E creo que aí é onde a Xunta de Galicia nos está posicionando ou está se posicionando ao lado que non é adecuado. Eu creo que eso non o que concordamos. Que os técnicos son os encargados de valorar que é viable, totalmente de acordo, non é un tema político ese, pero si é tema político ver o que pode afectar á comunidade autónoma. Con respecto ás filtracións, pois, que me vas a contar? Con respecto ás filtracións, vale. Filtracións hai moitas, e de moitos lados, e de moitos sitios, e de moitos medios, e de moitas historias. O posicionamento do Partido Popular, do Goberno do Partido Popular, ahora mismo, é esperar a que salgan os informes que son necesarios para esa autorización dese proxecto, e se hai algún informe que incumple a lei, vamos a estar en contra tamén. E o portavoz do Partido Socialista, que se hai informes favorables e se hai un proxecto que cumpla a lei, pois hai un proxecto que cumpla a lei e non por unha opinión personal, pois lle pode preguntar aos seus compañeiros de Vilagarcía fai anos o que lle pasou e o que tuveron que facer despois. No, e se hai uns informes técnicos onde un proxecto... Se hai uns informes técnicos onde un proxecto é viable e se pode autorizar, ten unha resolución ou aprobación. Eso non o fai un político, a resolución. Totalmente. Pois entonces... Estás dicindo que eu che dixen que se hai un informe técnico, pero claro, somos os políticos os encargados de ver a repercusión que pode ter ese proxecto. A repercusión medioambiental que pode ter Altri en Galicia é beneficiosa. Da igual o que me diga un técnico, Luisa, non estou valorando eso. O que diga a lei, o que diga a lei, o que diga a lei. Estarme respondendo de outra cousa. Non che estou respondendo de outra cousa. Estou respondendo o que hai que cumplir a lei e un proxecto, porque a mí me gusta ou non me guste, non se pode facer ou non facer. O que cumpla a lei, pois será autorizado. E o que non cumple, pois non será autorizado. Respondes o que queres, sabes? Non, é que eu non vou responder ao que ti queres. Non, é que eu vou a responder o que eu quero. E eu estou falando... É que non estamos falando do mismo. Non, claro, porque non te interesa falar. É que creo que non te responde. Pero vamos a ver, é que non pode quedar... No, perdona, podo seguir falando? Feme a pregunta clara e xa respondo perfectamente. A valoración que eu fixen é que non estamos valorando os informes técnicos, é dicir, hai que valorar a valoración política que temos que facer nós, é dicir, este proxecto que repercusión pode ter para a comunidade autónoma? Que un técnico me diga, sí, o proxecto é viable, pode levarse adiante, pero nós, como políticos, temos que dicir o impacto medioambiental que pode ter Altri prejudicando os nosos ríos, prejudicando os nosos montes, a que un técnico me diga que é viable, nós somos os encargados de dicir, pois igual isto, ainda que sexa viable, non é beneficioso para o noso territorio. Esa é a parte política que estou mencionando. Non estou dicindo que a labor dos técnicos non sexa non facerlle caso, pero creo que somos os políticos os encargados a ver de dir, ainda que sexa viable un proxecto, nós tamén temos que valorar a repercusión que pode ter no territorio. Esa é, e creo que ti só me estaba respondendo pola parte dos técnicos, non pola parte política. Aí non sei, non nos entendemos. Non, te estou respondendo por todo. E tú en que te basas para decir que un proxecto repercute no medio ambiente? A min, cando un proxecto que se valora, van talar non sei cantas árboles, van plantar eucaliptos, van sustituir
van contaminar a auga. A mí, ainda que un técnico me diga que é viable, creo que somos tamén conscientes, tamén somos nos conscientes de dicir, ostra, non se pode sustituir un carballo por un eucalipto. Ainda que un proxecto sea viable, todos sabemos que as leis tamén ten as súas maneiras de esquivar, pois eso ao que nos me referimos. Creo que hai unha parte política sempre, a parte da parte técnica. Si unha auga está contaminada, o técnico xa che vai a decir que che contamina. Vale? E se hai unha zona onde non se pode plantar eucaliptos, tamén che vai a decir. Vale? Eu, por último, eu só agardo, señora Piñeiro, que non pase como pasou con moitos parques eólicos que tamén teñen informes favorables, e despois chegou o Tribunal Superior de Justicia de Galicia e dixo non, isto non está ben feito. E a Xunta decía que estaba ben. Entón, agardemos que non pase o mesmo con Altri, que, bueno, polo visto, pois igual pode rematar de xeito parecido. Grazas. Pero para iso tamén están, se os técnicos se equivocan, tamén está a xusticia, Tamén está a xusticia. Bueno, damos por concluído a moción, pasamos a votación. Votos a favor? Vale, votos en contra? Abstencións? Recházase por maioría. Sí, recházase por maioría, 6 votos a favor do Partido Popular e 2 do PSOE e 3 do BNG a favor. Quinto punto. Expediente moción do BNG. Ben, esta moción vai a respecto da situación da lingua galega. Como saben moitos de vostedes, e tamén saberán tamén nas casas, seguramente os recentes datos públicos feitos polo Instituto Galego de Estadística sobre coñecemento de uso do noso idioma constatan unha situación crítica. Vou a nomear simplemente un dos datos, pero que é un dos datos moi significativos. O 33% de nenos e nenas de entre 5 e 14 anos sabe falar pouco ou nada o noso idioma, segundo os informes tamén que ten a Real Academia Galega. Para nós a situación non ten outra palabra que emerxencia. E chegamos ata aquí sobre todo por unhas políticas lingüísticas excluíntes aplicadas nos últimos 15, 16 anos. Digo isto porque que pasou neste período? Pois, entre outras cousas, prohibiuse impartir diversas materias no noso idioma, matemática, físico-química, tecnoloxía, eliminouse prácticamente, ou sen prácticamente, o acceso das crianzas á lectoescritura en galego na rede de escolas infantís pública, mudouse a lei de función pública para que xa non haxa, para que os funcionarios non teñan que, neste caso, ter coñecemento do galego. A este respecto, por primeira vez en 40 anos, subemos a semana pasada que a TVG acaba de eliminar tamén a necesidade de acreditar coñecemento do galego para os seus traballadores, para as persoas que entren. Desapareceu tamén a oferta de programación infantil ampla actualizada na TVG, que anos aqueles nos que podíamos ver toda a tarde debuxos en galego, entre outras moitas medidas que ocorreron estes anos. E as consecuencias están á vista. O que dixemos agora é terrible, dá arrepíos, que o 33% de nenos entre 5 e 14 anos non saiban falar literalmente nada o noso idioma, pois é un problema grave. Non só iso, senón que, o galego xa perdeu a condición de lingua máis falada, pero, nós, por suposto, dentro do BNG, consideramos, a pesar de que é unha situación de emerxencia, unha situación tremendamente grave, que a situación é reversible, non? Depende un poquinho de todos nós, tamén depende de que teñamos un compromiso claro ca normalización do noso idioma, empezando tamén por todas as institucións galegas. Eu creo que estamos a tempo de reverter unha situación que é máis que alarmante e de emerxencia, e por iso tenemos aquí pois esta moción tamén para debater hoxe. Traemos 3 puntos. Primeiro, reafirmar unha defensa da lingua galega. O segundo, revisar no Concello a actuación en materia lingüística tal o previsto legalmente. E o terceiro, tamén unha cuestión creemos que é relevante, pedirlle ao Pleno do Concello
que este Concello se adira á plataforma Queremos Galego, unha entidade social que agora conforman máis de 800 e pico entidades, que nace hai 16 anos da vontade de articular unha ampla resposta popular a prol do galego, de defender o noso idioma e tamén da afirmación de usalo e dos seus dereitos lingüísticos. Así que pedimos ao Pleno que aprobe esta moción. A verdade é que os datos que mencionan desde o Bloque Nacionalista Galego sí que son preocupantes. Non sei exactamente cando empezou esta situación, pero a verdade é que cando o BNG presentou esta moción sí que empecé a pensar e sí que me dou conta que no meu núcleo cercano, cando lle dou actividade física aos rapaces ou fútbol, sí que é certo que percibes que se fala menos o galego, que os rapaces falan máis entre eles en castelán. Igual ves así os datos e dis, son datos, non lle dan, pero é certo que se te podes a pensar no teu día a día, sí que é algo que eu que ainda trato con bastantes nenos, sí que é algo que non me dera conta, e sí que é certo que moitos rapaces cada vez falan máis o castelán, polo menos entre eles e con nós. É algo que, por o meu, falo a min, a título personal, do que me pasa no meu día a día, é algo que sí que me estou dando conta. Non sei cando empezou isto, pero é certo que as políticas que están levando a cabo non funcionan. Habrá que, desde a Xunta, o encargado que sexa, variar ou cambiar, porque é certo que creo que se os datos que menciona BNG son certos, cada vez falan xente... non sei onde... É que aquí non se mencionan en ningún lado, non se mencionan... Vale. Pois eso, é certo que se esos datos son preocupantes. Creo que desde a Xunta deberíase ter en conta que as políticas que están actuando non funcionan, pero tamén me chama a atención que ainda fai pouco no Parlamento Galego compañeiros do Partido Popular, compañeiros vosos, veñen de rexeitar a oficialidade do galego. Ainda pasou fai nada. Porque ahora seguramente vos veñades aquí e dirades que é importante o uso do galego, pero compañeiros vosos, como antes me mencionou Luisa, de que compañeiros do Partido Socialista, pois compañeiros vosos no Parlamento Europeo agora mesmo rexeitaron a oficialidade do galego. E mentras eles o rexeitan, vemos que o noso presidente da Xunta tamén moitas veces baixa a cabeza. Baixa a cabeza e din e asume do que din desde Madrid, que é algo que pasa habitualmente. Sen saltar outros temas, creo que é importante os acordos que menciona o Bloque Nacionalista Galego. Creo que hai que apostar por noso patrimonio da lingua galega. Creo que é importante cambiar as políticas que están levando a cabo e creo que é importante tamén apoiar a plataforma que les mencionan. Creo que así igual é un inicio ou unha forma de cambiar o que hasta agora non funciona e ver se conseguimos que os rapaces e rapazas consigan falar máis o galego. Ben, como facemos sempre, contrastamos datos, estudamos datos, e polo que nos di a enquisa realizada polo Instituto Galego de Estadística, depende quen a interprete sobre o uso da lingua galega, amosa que continúa a ter presenza social moi relevante e é a lingua cooficial maioritaria no noso territorio, posto que 7 de cada 10 comunícanse en galego. Estamos falando en torno ao 69,25%. Son 30% da poboación manifesta utilizar únicamente o castelán. Os datos avalan a política lingüística da Xunta de Galicia ao reflectir que o galego é o idioma cos niveis de competencia máis elevados de todas as comunidades autónomas con lingua cooficial. O 93,37% da poboación enténdeo, o 96,35% sabe o ler, o 94,62% sabe o falar e o 84,35% sabe o escribir. Por franxas de idade, compre destacar que, en canto a ensinanza do galego, aprenderon a falar a lingua na escola o 95,74% das persoas entre 5 e 29 anos. Ademais, no tramo que vai dende os 15 aos 29, a enquisa reflicte que saben falar moito ou bastante o galego o 84% dos casos. Son 16,60% das persoas manifestan saber falar pouco ou nada o galego. De feito, o informe sobre a lingua feito polo Comité de Expertos do Consello de Europa recoñece o alto índice de protección que as linguas cooficiais teñen en España, moi por riba do que habitualmente noutros países europeos.
aínda que sinala aspectos que se deben mellorar. O balance global é moi positivo. Reflite unha mellora con respecto ao anterior estudo elaborado no 2019. Isto constata que en Galicia non existe un conflito lingüístico e que contamos cun modelo de bilingüismo cordial que funciona. Neste senso, os datos recollen que o galego é a lingua cooficial con máis uso de todas as que ten España e que contamos co índice de coñecemento e competencias en lectoescritura máis alto da historia. En todo caso, o Goberno galego do Partido Popular ten manifestado o seu compromiso de seguir traballando na transmisión e emprego da lingua nas familias, sobre todo nos contornos urbanos, afondando na presenza do uso do galego no eido tecnolóxico e digital, impulsando a aprendizaxe da nosa lingua e cultura nas persoas non nacidas en Galiza e creando espazos de socialización en galego para a mocidade e para as familias novas con fillos. Polo que, dende o Goberno da Xunta, presentouse unha proposta centrada en 5 puntos. Renovación do Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega coa constitución de 11 grupos de traballo centrados en distintos ámbitos. Poñer en marcha 50 medidas inmediatas para impulsar o neofalantismo, a aprendizaxe da cultura e o idioma entre os nados fora de Galicia e fomentar o uso no eido digital. Iniciar unha senda de crecemento do financiamento de políticas do impulso á lingua. Situar a televisión galega como catalizadora da lingua, favorecendo produtos audiovisuais en galego. Tomar as recomendacións para Galicia da Carta Europea das Linguas Minoritarias como folla de ruta. E máis, basándome no decreto do plurilingüismo, o galego é a lingua cooficial con máis uso en todo o territorio español con moita diferencia. Así podemos ratificar que as competencias lingüísticas en Galicia no ensino están aseguradas. Así o confirman os datos. O noso sistema educativo caracterízase por dotar o alumnado en competencias sólidas nas dúas linguas, tanto en comprensión lectora como na expresión escrita ou oral. Por todo anteriormente descrito, expoño que o noso equipo de goberno votará en contra. Bueno, non agardábamos menos, a verdade. Ou sí. A verdade é que aquí sí agardaba menos. Evidentemente no Consello da Xunta non agardaba menos porque xa hasta vimos hoxe unha... Agora adícanse a facer enquisas, non? Bueno, neste caso na Consellería de Cultura. Sí, estou aquí, estou falando con vostedes e como vostede estaba lendo a enquisa, porque claro, está ben poñer que o 70% e tal, pero que iso está moi ben para unha nota de prensa, para a primeira noticia da TVG, a segunda, a terceira, a cuarta, no telexornal, esas cousas xa sabemos todas, pero o importante das enquisas era as cuestións importantes. Se hai 5 anos o 47% falaba sempre o máis en castelán e agora fala o 53%, é un dato. Se os nenos de 5 a 14 anos agora mesmo só falan o 16 galego ou máis galego e hai 5 anos falaban o 20 e pico %, temos un problema. Se o 30%, como decía antes, non saben falar en galego e hai 5 anos era o 20%, temos un problema. Non pasa nada por admitilo. De feito, vostedes admiten, porque vostedes estaban dicindo aí que sacaron 11 equipos de traballo, van a intentar reunirse, estamos esperando ainda por esas reunións, para modificar o plan de normalización lingüística, todo iso e tal, moi ben, pero vostedes din, xa empezamos a facer 50 medidas. Home, se poñen 50 medidas é porque algo está mal feito, ou porque hai algo que é mellorable, non? Entón, eu estas cuestións de triunfalismo, de somos os mellores da historia, nadie, non se falase galego, mi madriña, en todos os lados, é unha cousa espectacular e tal, menos aquí. Pero despois, pero que saibades que xa o conselleiro neste caso e a Xunta xa puxo en marcha 50 medidas. É porque hai que facer medidas, non hai ningún problema. Se o 70%, como di vostedes, temos a competencia lingüística mellor do Estado, se todo está tan ben, por certo, é o único caso, falando vostede que gusta eses datos, se somos os mellores do Estado, en Europa non hai ninguna comunidade autónoma na que se proíbe dar 4 materias no idioma propio. Entón, o primeiro que hai que facer nós deste lado é ter claras as cuestións. Eu creo que vostedes no fondo sí que as teñen claras, porque sí que se moveron, empezaron a moverse, non? Pois igual de xeito insuficiente, evidentemente, porque o primeiro que hai que facer é derrogar o decreto 79/2010, o decreto de plurilingüismo. A partir de aí, falamos, pero o primeiro que hai que facer é iso.
A partir de aí pódese falar que se vai movendo, que saquen esas 50 medidas, que veremos cales son, eses 11 grupos de traballo, todo iso, pois é porque algo está mal. Eu creo que coincidimos todos no fondo, seguramente mellor fora dos focos que cos focos, en que hai un problema, e que temos un problema con o noso idioma, e que é unha situación moi complexa. Se queremos ler ben, a enquisa do IGE é o informe, por certo, demoledor, que sacou depois a Real Academia Galega e que lle presentou directamente tamén neste caso, o presidente da Xunta, non? Entón, temos moito traballo por diante, todas as institucións, e nós tamén aquí, unha das nosas tarefas é, pois, acertar coa análise e tamén propoñer solucións, neste caso, que creo que é o que estamos facendo nós con esta moción. Grazas. Nada, eu vou recoller as palabras que dixo antes o seu compañeiro Marcos. Primeiro, nós non vemos un problema como acabas de decir, no, se tendes que sacar 50 medidas é porque vedes un problema. En ningún momento dixen que tiñamos un problema. O Partido Popular é co idioma. Pero vou a basarme nas palabras do seu compañeiro Marcos. Sabes por que sacamos 50 medidas? Porque somos humildes e temos capacidade de aprendizaxe. Non porque vexamos un problema, intentamos evitar o problema. Vale, eu soamente quero basarme na Constitución, onde falamos de liberdade, a liberdade da cooficialidade das dúas linguas que temos. Non hai imposición, a mí nunca ninguén mo impuxo, e eu a única forma que teño de ensinar a toda a sociedade que me rodea é falando galego. Non sei se todo o mundo que está nesta sala baixo estes focos pode falar do mesmo. Con iso, creo que queda claro. Non necesito focos, Rubén. Necesito exemplo. Se pensa que me vou sentir aludido por iso, porque vou sacar a que puxo, e o sorriso, o mítico sorriso da señora Piñeiro, que sempre saca ese sorrisos aí no medio das tal, está contenta. É normal, é pastalo, a verdade é que sí. Dolle a noraboa por iso, polo que ocorreu hoxe, sí. Non me vou sentir aludido por último, ni moito menos. En todo caso, nós seguimos mantendo os puntos do pleno, da moción, non se falou ni de ningún punto en concreto, e pola nosa parte, o gallá, vostedes continúen traballando con humildade, pero gallá se darán conta desa humildade. Hai 15 anos e non sacaron un decreto por bilingüismo, e hai 15 anos, cando o 60% dos nenos de 5 a 14 anos sabían utilizar o noso idioma, pois daquela era un bo momento. Agora temos un problema, porque se pasamos do 60, do 50 ao 30, temos un problema gordo, grande, e temos que seguir traballando nel, inda que hoxe non lo queiran aquí asumir, pero temos un problema con o noso idioma e temos que traballar todos conxuntamente para que viva e para que o noso tesouro que temos máis prezado neste país pois floreza 1000 anos máis, como decía Solía. Vale, pasamos a votación. Votos a favor? Votos en contra? Queda rechazada por 6 votos do Partido Popular e a favor dos de PSOE e 3 do BNG. Pasamos ao sétimo punto, pois moción do BNG. Perdón, sí, ao sexto punto. Bueno, nesta moción o BNG propón a celebración no ano do 2025 como ano de Castelao, recoñecendo a importancia da súa figura na historia de Galicia, tendo en conta que Castelao foi un referente político, cultural e artístico cun compromiso firme coa defensa dos dereitos do pobo galego, a súa identidade e tamén, obviamente, a súa lingua. A súa traxectoria dende as Irmandades da Fala e ata a fundación do Partido Galeguista e a súa participación no Estatuto de Autonomía do 1936
amosa unha vida dedicada a Galicia, o franquismo tentou borrar e minimizar o seu legado político, entonces debemos reivindicalo, pero na súa totalidade. Neste contexto, cando se cumpren 75 anos do seu falecemento e 80 da publicación de Sempre Galicia, pois solicitamos os seguintes acordos, que son pedir á Xunta o recoñecemento de Castelao como primeiro presidente de Galicia e o Consello de Galicia pois como primeiro goberno galego contemporáneo, apoiar a declaración do 2025 como ano Castelao, instar ao Goberno municipal a desenvolver pois unha programación específica que destaque a súa obra e o seu compromiso, e organizar pois, un acto público na Casa da Cultura Castelao de Moraña neste ano 2025. Sí, bueno, nos recoñecemos e valoramos o legado do político e artista Alfonso Daniel Rodríguez Castelao como unha figura clave na historia contemporánea de Galicia, non só pois no eido político, senón tamén no ámbito artístico. Estamos comprometidos nos ámbitos locais e provinciais en aportar, en difundir, en participar en todas as actividades ou os eventos ou os actos institucionais que se celebren con motivo do ano Castelao. Pero non podemos votar a favor o punto 1 que di que Castelao o primeiro presidente de Galicia, porque Castelao non foi votado polos galegos, non existía un goberno, existía pois un Consello de Galicia que era unha entidade que aspirou a actuar como goberno galego no exilio no momento da dictadura e que deste xeito pretenderon continuar a legitimidade do autogoberno galego no exilio para manter vixente o aprobado no Estatuto do 1936. Entón, non había goberno, non houve eleccións que designaran a Castelao como presidente de Galicia. Podemos decir que Castelao dou os primeiros pasos para a gobernabilidade democrática en Galicia e que, de feito, que foi o artícipe da mesma. Pero non podemos decir que foi o primeiro presidente de Galicia. Pues nada, nos vamos a votar a favor tamén en esta moción. Entonces, se non hai máis que obxectar a isto, pasamos a votación. Votos a favor? Isto é curioso, Non podes dir nada. Votos en contra? Vale, votos en contra? A ver, vale. Abstencións? Abstención, non? Queda aprobado por mayoría. Exactamente. Pasamos a pregunta 7, moción do BNG. Pregunta no, perdón. Moción, o punto 7. Eu entendín perfectamente. Nada, aquí comentar, porque nos últimos meses en Moraña levouse a cabo un proxecto de mellora de eficiencia enerxética do alumnado público que é certo que se notou e que foi unha mellora, pero é certo que ese proxecto ambicioso e necesario, no que sí que houve un consenso político, veuse que en certas zonas do centro urbano de Santa Lucía, por exemplo, como na Rúa 5, hai certas rúas nas que ese alumeado non é suficiente. A realidade é que a iluminación nesta zona non é axeitada, a falta de luz suficiente xera unha sensación así de escuridade permanente e mesmo unha sensación de inseguridade. É incomprensible que mentre se modernizou o alumeado noutras parroquias, xusto no núcleo urbano siga con unha iluminación deficiente. Por iso, dentro do Bloque Nacionalista Galego, consideramos imprescindible actuar no casco urbano e o centro urbano de Santa Lucía debe contar cun alumeado público de calidade que mellore tanto esa seguridade como a calidade. Por iso, solicitamos o seguinte acordo, que é instar o Goberno Municipal de Moraña a traballar para acadar un proxecto de execución do alumeado público actualizado e de calidade no centro urbano de Santa Lucía, garantindo unha iluminación eficiente, segura e moderna. Por
suposto que estamos a favor de que se mellore o alumnado público. É certo que nos revisando e falando, tamén preguntando, sí que pode haber algún tema puntual, pero polo demais, así falando tamén con xente, en ningún principio nadie se nos queixou. Pode ser, por exemplo, na rúa número 12, a mí un veciño queixouse que retirouse unha farola e que non se volveu colocar, pero bueno, un tema puntual. Polo demais, se o Benegao comenta, será porque alguén lle comentou esa necesidade ou ese problema, confiamos plenamente, pois votaremos a favor, se é necesario. Vale, eu con respecto a esta moción quero comentar tamén, bueno, que, a ver, vamos a falar que estamos cumplindo a legalidade, a luminosidade do casco urbano. Non estamos falando de que teñamos un casco urbano pois que este pouco iluminado en este caso, xa que, bueno, creo que foron os primeiros, o casco urbano foi o primeiro en dispoñer de luz LED. Sabemos que sí, que podese mellorar, claro que sí. Creo que, bueno, discrepo en as circunstancias cando falou de que no rural, pois agora teñen a luz LED. Non tiñan a luz LED, non tiñan a luminosidade que teñen agora. Sí, vale, que te extrañabas que no rural, que agora tiña máis luminosidade e no casco urbano non. Foi un proxecto do IDAE que, bueno, que ao final se levou a cabo para o rural, que tamén é necesario que o rural pois dispoña desa luminosidade. E, bueno, sabemos que, bueno, mencionou unha rúa, a rúa 5, creo, que é a que vai no proxecto, pois tamén que creo que xa está proxectada tamén o cambio de toda a luminosidade. E claro que vamos a votar a favor porque, bueno, sí, a mellor, pois, sí que hai a mellor unha pequena deficiencia nos focos, porque son focos LED que, bueno, co paso do tempo, pois, vai perdendo intensidade e que sí que podemos valorar eso en poder cambiar eses puntos das farolas. E no que comentou antes Xoel, no tema da Rúa 12, sacouse, sí, é verdad que se sacou a farola esa, porque estaba casi comida, pero xa está posta, xa leva unha semana posta e xa está alumbrando. E sacouse hai un mes ou así, levouse a arreglar, agora, pois, reparouse. Sí. A que hai abaixo que no novo paso de cebra aquel, pero bueno. Vale. Eu digo xa da Rúa 12, sí, que sacouse porque estuvo ali creo que estuvo un día cando sacaron que estaba toda recomida, sí. Ninguén nos avisou, gracias, ao noso operario, pois chegou ali e veu que era un peligro e sacouse inmediatamente para poder levála a reparar. Reparouse e agora xa está posta, sí. Sí, vale, a outra, vale. Pois nada, vamos a pasar á votación, se non hai máis que xetar. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Pasamos ao punto 8, moción do Partido Socialista. Ben, teremos unha moción aquí ao pleno para modificar o estacionamento que hai na rúa do Centro de Saúde. A verdade é que vendo e falando con xente, podes observar que cando moitos usuarios que van ao Centro de Saúde queren chegar ali, moitos vemos que aparquen en dobre fila para baixar o familiar que ten algunha dificultade, que a veces non é que teña plaza, pero que teña dificultades, estacionen en doble fila para baixar. É certo que suelen ser períodos curtos de 2-3 minutos, pero é certo que tamén dificulta, vemos a coches a invadir o carril contrario, e creemos que sería unha boa opción, algo que melloraría a mobilidade da xente, das persoas, facer o cambio de estacionamento que ahora mismo se estás de fronte, estaría ao lado esquerdo, colocar o estacionamento xusto na acera, na beirarrúa do Centro de Saúde. Creo que así melloraríamos cambiaríamos a plaza de persoas de mobilidade reducida para ese lado, cambiaríamos tamén, se se pode, a das ambulancias e tamén se pode
é certo que no anexo da foto deixamos o paso de cebra, pero tamén igual deixar un oco no medio para que ali os coches poden estacionar, deixar e volvan sair un espacio. Creo que desta maneira melloraríamos moito a mobilidade, non xeraríamos algún perigo que se pode xerar de maneira puntual cada vez que as persoas paren ali para deixar os seus familiares. Por todo isto, nós os dous acordos que planteamos son eso: cambiar a localización do estacionamento, solicitar que o estacionamento que está actualmente na acera oposta ao centro de saúde sexa trasladado á acera xacente do mesmo, permitindo así un acceso máis directo e seguro ao edificio sen necesidade de cruzar a rúa. E o punto 2 dos acordos sería reubicar a plaza de persoas de mobilidade reducida, é dicir, instar a que a plaza do estacionamento reservada para persoas de mobilidade reducida sexa situada fronte á entrada principal do centro de saúde, co objetivo de facilitar os seus desplazamentos e reducir o traxecto necesario para acceder ao edificio. Sí, con respecto a esta moción, pois nos vamos a votar a favor, porque desde logo pois si é certo que estamos a favor de mellorar a seguridade, a accesibilidade e a funcionalidade para os usuarios de calquera centro público que exista no noso concello, xa sexa o centro de saúde, como estamos falando neste caso, ou xa sexa calquera outro centro, non? É dicir, eu creo que hai un parágrafo na exposición de motivos que eu creo que o resume perfectamente, e é eso, mellorar a seguridade, a accesibilidade e a funcionalidade. É dicir, sin atarnos tanto ao que puxastes, digamos, no aspecto gráfico, non? Porque ás veces, pois, desde o punto de vista normativo igual non se pode facer calquera tipo de cousa, pero creo que isto resume perfectamente o que é a intención da moción e por iso vamos a votar a favor. Vale, eu coméntolles. Nos vamos votar en contra e dígolles o motivo. Eu cando vin a moción, pois o primeiro que fago é pois respaldalo cos nosos técnicos. En este caso, pois eso foi unha obra que non hai moito que se fixo e eu comentei por que non se fixera xa naquele entonces. Parece ser que non se fixo por seguridade vial. Referido a que nese marxen que no marxen baixando, no marxen dereito no que estades expoñendo a causa, pois hai salidas de 3 viais. Neste caso, a salida que hai onde está agora o archivo e despois 2 máis. Entonces, se aí estacionan os vehículos para cando teñen que salir e comunicarse ca vía, teñen que acceder moito máis ao vial para poder ver, porque se hai un coche estacionado nese lado non ten visibilidade para poder acceder a ese vial. Entonces, neste caso, a arquitecta foi o que me declarou nese momento que non se fixera naquele entonces xa por eses motivos. Por eso, pois a nosa exposición, o noso respaldo a técnica municipal que a que plantexou en ese sentido que pois a seguridade non iba a estar íntegra e tamén, quero expresar que, un vehículo cando vai en servicios especiais, cando vai en este caso a ambulancia, pode estacionar en calquer sitio. Xa o vemos cando ven recoller a un familiar nunha calle, en calquer causa, ven en prioridade, pode parar ali 2 minutos, 3 minutos para coller ou soltar o paciente. Nos votaríamos a favor de toda maneira se fora viable, pero a nosa técnica en ese caso, en este momento, eu cando lle preguntei, pois así nos cercionou que a seguridade vial pois garantía que non era idóneo pois que se estacionara en ese lado. Ben, primeiro, é unha moción na que, por suposto, estamos abertos a incluir todas aquelas modificacións que sexan necesarias. Por suposto, un borrador pode ser algo que sempre se pode mellorar. O que non me quedou claro refíreste ao vial onde estaba antes o taller, que lavaba os coches. Exacto. Pero xa, pero, por exemplo, pódese cambiar a orientación. Pero tamén se pode salir ao revés. Porque tes 2. Ou tamén... Pero temos o mismo na general arriba. Se ti aparcas dese lado, cando giras cando vas a entrar á calle, pois tes o mismo, o que non se dá acceso a baixar. Eu comentei a técnica, e a técnica nese momento pois comentoume, sí, nós valorámoslo naquele entonces, porque
é obvio. Eu tamén o vía obvio, dixe, ostras, pois sí que é obvio facelo tal. Pero ela foi cando nos dixo, no, por estes motivos. Porque unha, para acceder xa á calle, pois xa, se te aparcan arriba, xa non tes o mismo giro. E despois, a seguridade, eso, de poder meterte, pois é o mismo, que non tes a visibilidade. Pero, perdón, pero un plantexamento vou dicir, solo estacionar. Imagine, o tramo non ten por que ser toda a beira rúa, hasta arriba, hasta o banco. Pode ser a pasar o vial, desde o vial hacia baixo. A parte temos plazas suficientes abaixo, pois creo que a solución podía ser boa. Sen estacionar, refírame á beira rúa que hai no banco. Para que non pasara o que comentas dos coches, para abrirse. Eu é que non vexo mal a moción do PSOE. Eu creo que o erro igual estuvo nos acordos que o plantexastes moi taxativo. Por eso, mellor o Partido Popular, o grupo de goberno quere votar en contra. Eu creo que se resume precisamente nese parágrafo que dixen eu, onde se pode instar precisamente a que o goberno busque pois a mellor seguridade, accesibilidade, funcionalidade. E evidentemente aí é onde os técnicos teñen que participar e decir si eso se pode ou non se pode, porque evidentemente habrá múltiples alternativas, non? Sí, claro. Por eso, igual... Mencionamos que estamos abertos a que se multiplique. Claro, o mellor o acordo pode ser eso, instar ao goberno no sentido de buscar unha mellora da seguridade, accesibilidade, funcionalidade... Claro, exactamente, nos valoramos o que é esta moción, e esta moción pois era o que nos dixo. Pero isto, que comentaste un pouco, isto non ten nada que ver de partido nin de nada, porque dixe, bueno, o Partido Popular... Isto non é nada de partido, aquí non hai que meter as ideologías nin nada, é unha cousa que, bueno, que se se pode facer, pois nós tamén apoiamos, No, que comentou usted agora. No, que o Partido Popular... bueno, pois entendería mal, pero é o que digo eu, que aquí non ten nada que ver ideología ningún, por eso. Eu non estou falando de ideoloxía política. Vostedes dixeron, nós vamos a votar en contra por isto. Exactamente. É un posicionamento político dunha organización política. Vale, exactamente. O Partido Socialista defende unha moción que deles vai votar a favor e nos dixemos que íbamos a votar a favor e dixemos porque votábamos a favor e tamén, pois, digamos, intentamos buscar unha solución de acordo para todos. Exactamente. Nós tal como está esta moción, por eso vamos a votar en contra, pero se hai unha modificación ou podemos facer algo, pois podemos vela estudiala, que non hai problema ningún. Pasamos a... Un último punto. A ver, ainda que se vote en contra, que, vale, podo chegar a entendelo. O que sei que me gustaría era eso, que se estudiara, porque creo que é beneficioso, igual, ainda que o que comentamos, non fose estacionamento de arriba. Eu creo que é algo beneficioso, algo que pasa, que vemos un problema cos coches, creo que estaría ben estudialo, falar co arquitecto, e dicir, mira, que posibilidades hai cambiando o estacionamento de lugar, ainda que se vota a moción contra. Pero, bueno, que se pode levar a cabo, para decir, porque creo que é unha necesidade, é algo que, porque vexo, con miña abuela, cando van a aparcar os coches ali a xente, é que hai, non é que haxa un problema, joder, pero sí que a veces acumúlense 2, 3 coches, ou un que... Pois creo que é unha necesidade, é algo que se podría facer. Que eso, falando co arquitecta, a ver se pode chegar a un acordo. Que sí, non hai problema ningún, podes valorar e estudiar. Bueno, pasamos a votación. Votos a favor? Votos en contra? Recházase con 6 votos en contra do Partido Popular e 2 do PSOE e 3 do BNG. Bueno, ahora vamos a pasar Ora vamos a pasar ao punto 9, que damos conta dos decretos da Alcaldía do 1 do 10 do 2024 ao 31 do 12 do 2024.
No punto 10 tamén damos conta da liquidación orzamentaria do 2024. E no punto 11 damos conta tamén do período medio de pago a provedores do cuarto cuatrimestre do ano 2024 foi de 14 días con 49. Pasamos ao apartado de preguntas, o punto 12. Pregunta do BNG. Bueno, esta pregunta ímola retirar porque era sobre unha pregunta que nos fixéramos nun pleno no mes de setembro que o señor alcalde considerou que iba a contestar por escrito. Tuvemos que reiterar en varios plenos e sorprendentemente nesta semana chegou a contestación, como sabían, desta pregunta, que eu creo que estaba registrada o mes de novembro ou decembro. En todo caso, bueno, para contestar o que contestaron, pois valíalle 5 minutillos. En todo caso, retirámola, porque evidentemente a pregunta era sobre cando van a respostar, e xa repostaron. A seguinte pregunta é sobre que xa está registrada, non sei se xa desde o mes de novembro ou decembro, xa nin me lembro, sobre un carballo que se cortou na Carballeira de Santa Lucía, e queríamos saber cal foi o motivo desa corta e cales foron os informes técnicos que avalaron esa corta dese carballo. Tanto que se falou hoxe aquí dos informes, pois vamos a ver se hai informes. Si, eu comento. Ese carballo, pois, foi talado, claro que sí, que foi talado, pero non foi talado porque eu chego un día ao Concello e se me dá por talar un árbol na Carballeira de Santa Lucía. É que é así, porque parece, dá a entender usted que, bueno, pois un día levanteime e o alcalde mandou cortar un carballo na Carballeira de Santa Lucía porque deu a gana. Pois non é así o motivo. No, pero é que dá a entender, está dando a entender que escoite, chegamos a un punto que traer unha pregunta por un carballo da Carballeira, bueno, pois voulle explicar o motivo, que non hai razón, non teño razón ninguna para explicarlle o motivo. Mira, o motivo foi o seguinte: o carballo levaba seco desde abril, sí. Hai empresas, bueno, eso di usted. Eso di usted, vale. E nós tamén temos documento gráfico. E digo outra cousa. Eu personalmente
donde comín cando foi no Carneiro ao Espeto, pois tiña ali a mesa, concretamente, estaba nos dando o sol, porque ese carballo xa non tiña folla. O que é que usted creo que pasea pouco por Moraña, ou senón non ve. A mellor ten que cambiar as gafas, digo eu, a graduación das gafas. A mellor é que non o ve seco. Porque ese carballo usted consinta quen lle queira, usted consinta quen queira, usted consinta quen queira, usted consinta quen queira. Mira, coméntolle máis, ese carballo foi talado polo Obradoiro de Emprego de Moraña e Valga. Podía comentar aos do Obradoiro se estaba verde ou non estaba verde. E hai veciños aquí no Obradoiro que hai veciños que estaban aí talando ese carballo. Vale, outra máis. Ese carballo mandeino talar urgentemente porque cando se estaban montando as casetas de Nadal, o profesor do Obradoiro de carpintería pois caeulle unha pola das que estaban xa secas e podres. Caeulle unha pola, chamaronme ao Concello e eu dirixinme ao centro médico porque xa estaba ali o profesor. Levou 14 grapas. Ao día seguinte estaban talando ese árbol porque o primeiro, o que prima aquí é a seguridade dos meus veciños e sempre seguirán así. Entonces, por eso, ante todo a seguridade, e así foi. Entón, fagolle outra pregunta relacionada con isto. Teríamos que cortar todos os carballos, entonces, por seguridade. Pois, claro, é que, mire, ese carballo, e eu teño un documento gráfico onde se ve perfectamente, pois de seco nada. Entonces, co seu argumento, teóricamente, por seguridade, teríamos que talar todos os carballos. Por eso traemos este tipo de preguntas aquí, claro. É que as decisións hai que tomalas sosegadamente e avaladas con informes, e polo que se ve, pois non hai informes de ningún tipo. Vostede toma unha decisión apresurado porque lle parece a vostede. Punto. Bueno, eso parece a usted, pero hai testigos, home, hai testigos que hai moita xente no Obradoiro de Emprego que lle pode preguntar, que eu non estou mentindo aquí. É usted que pensa que eu veño aquí o que lle dixen xa ao principio. Usted pensa que eu me levanto pola mañán e dáseme por talar un carballo na Carballeira de Santa Lucía. É que eso é o que debe parecerlle a usted. Hai testigos aí, entonces por eso. Pero bueno, pasamos a outra pregunta. Pregunta 14 do Bloque Nacionalista. Sí, esta pregunta que tamén xa ni me lembro cando estaba registrada é sobre a visita do seu delegado do Goberno Abel Losada para a entrega do Premio María Moliner do Ministerio de Cultura á Biblioteca Municipal, do cal pois nos parabenizamos e parabenizamos as traballadoras da Biblioteca Municipal e ao conxunto do Goberno Municipal e ao Concello de Moraña, porque evidentemente eso son boas noticias. A pregunta é como é posible que o grupo mayoritario da oposición, neste caso o Bloque Nacionalista Galego, pois non estivera convidado a esa visita cando había outros membros da corporación, e preguntamos tamén se consideran vostedes, o Goberno Municipal, se está facendo unha política de respeto institucional axeitada e correcta, dados estas evidencias. Si, eu comentolle, pois o subdelegado do Goberno pois avisou ao Concello en dúas ocasións. Primeiro iba a ser un día, despois era César por algún compromiso ou algo pois que non podía vir ese día, e avisou pois outro día para que iba a vir. El foi o que nos avisou. Eu sabía que tamén avisara ao Partido Socialista, a Xoel, e, bueno, eu considerei que, bueno, se avisou tamén ao Partido Socialista, supoño que, bueno, en este caso, notificaría tamén o Bloque Nacionalista Galego. Por iso eu xa supuxen que estaban avisados, neste caso.
Pero pero claro, pero eu non aviso ao Partido Socialista. Claro, eles xa estaban avisados. Eles, sí, consideran, porque eu penso que vos avisaran a vos tamén a subdelegación do goberno. Se avisan a un, avisarían aos outros. Por eso eu supuxen que xa estaba desavisados. Ya todos sabemos. Dáseche ben ese castellano, Ramón, que eu teño unha pregunta tamén para despois, Doulle. Vale, pregunta número 15. Por que no Concello de Moraña non se implementou un plan de conciliación familiar para o Nadal, a diferencia de outros concellos que se dispoñen destas medidas? Ademais, saber se existe un compromiso firme para cambiar esta situación e establecer un plan de conciliación en Nadal para os próximos anos. Sí, bueno, eu contesto a esa pregunta. Bueno, este ano fíxose xa un plan Concilia a AMPA. A AMPA reuneuse comigo, a presidenta en este caso comentoume que iban facer un plan Concilia. Entonces eu creo que contraprogramar as cousas, pois, si eles toman a iniciativa, pois nós non, en este caso, pois por eso non a tomamos, pero bueno, si para anos posteriores, pois pódese valorar si é factible facelo. máis que nada, Sito, porque se organiza o Concello entendemos que vai ser público e gratuito para todos, e se organizou a AMPA, é o que me estaba comentando Miriam, que tens que pagar unha porcentaxe. E nós creo que, bueno, o compromiso estaría ben de facer unha ludoteca de Nadal que fora para todos os veciños de Moraña, nenos e nenas de Moraña, que fora gratuito. Sí, podémoslo valorar para o ano que ven, podemos valorar. Tamén podo indicar que somos gratuitos, que en ludotecas somos o único concello de toda a contorna que temos a ludoteca gratuita, que mencionanlo moita xente e vamos a intentar pois mantelo así. A máis barata, a ludoteca do Nadal. Esa xa que leu moi barata. Pasamos á seguinte pregunta. Pregunta 16. En que estado se atopa o cumprimento do acordo plenario no que se decidiu enviar unha carta ás persoas con dereito ao servicio da Casa do Maior? Xa se realizaron as comunicacións correspondentes? Si, aí comunícolle. Nos xa tiñamos esa carta para mandar, pero, bueno, en este caso, pois, discapacidade, pois, cambiou dependencia cambiou as bases. En este caso, pois antes na Casa do Maior podían entrar todos aqueles usuarios con grado 1 e grado 2. En este caso, pois eses xente con grado 2 pois agora mesmo non pode acceder a esas casas. Entonces, bueno, pois temos que facer esas modificacións que estruturais que esa lei de dependencia e pronto pois a enviálas a esas casas. Gracias. Quería preguntar que no ximnasio municipal volve a chover dentro, a pesar de que se fixeron obras recentemente para solucionar este problema. Cal é o motivo desta situación e que medidas ten previsto o goberno local ou se xa tomou algunha? Porque, bueno, isto foi cando fai 2 semanas, cando choveu, non sei se agora xa está arreglado o problema. Si, eu notifiquei xusto cando me comentaron xa dali unha semana a empresa, que, bueno, comentárame desde o colexio, neste caso a directora, que sí, que había algunha, bueno, que había algunha agua dentro. Entonces eu primeiro que fixen poñerme en contacto con a empresa, pero parece ser que
despois, a posteriori, eles viñeron, pero parece ser que o único que fai é a condensación da chapa translúcida, é a condensación. As pingueiras que hai é da condensación, non é de entrada de agua. E ainda así, bueno, eu estou pendiente, agora choveu estes días, e non vin que chovera. O outro día preguntei tamén aos de baile que estaban ás 10 da noite, pois se eles vían algo tamén, dixeron que tampouco viran, e bueno, pero estarei pendiente, se en caso de tal, pois a empresa tamén xa é conocedora deste problema, en caso de tal, pois arranxaríase. Nos plenos pasados aprobouse unha proposta do PSOE para colocar os pivotes de seguridade nas rúas 15 e 16 e a día de hoxe se instalaronse na rúa 15 pero non se instalaron na 16 e preguntaron os veciños se iban a instalar eses pivotes. Sí, exactamente. Cando veu ao pleno, pois eu inmediatamente deille traslado, pois en este caso ao Obradoiro de Emprego de Carpintería, que foron os que puxeron na rúa 15 eses volardos, o que é que xusto lle quedaba unha semana, fixeron o favor xa rápido de facer tal, pero non lle deu tempo xa a poñer a 16. E aí, pois, non vamos só poñer na 16, vamos intentar poñer 16, e máis tamén me solicitaron na calle dos chalés, que non sei se ten número 18, será, sí, non sei, a do chalés a que vai hacia atrás, pegada a mama, sí, tamén me dixeron de poñela ali. E, bueno, que poñeremos 16, 17 e máis a dos. Ben, esta pregunta que evidentemente non nos dou tempo a meter por escrito porque está pasando na actualidade, ten que ver co centro de saúde e co que están padecendo moitos veciños e veciñas que estes días ven como non teñen citas médicas disponibles ou de telas, pois danse nun prazo pois incluso de máis de 20 días, non? Dá a sensación de que non se pode enfermar. Queremos saber se o goberno municipal é consciente desta situación e se aproveitaron a visita do xerente da área sanitaria de onte para trasladarlle esta problemática que se está dando no noso centro de saúde, da falta de atención médica e de que os veciños empezan a cansarse, a estar cansos e evidentemente están vendo como enferman e non teñen citas médicas disponibles. E quería aproveitar tamén para decir que a área sanitaria, e xa que onte estuvo o xerente aquí, parece que en vez de buscar solucións para o noso centro de saúde, que teñamos unha atención médica axeitada e correcta, parece que o que quere é poñer de malos a veciños e veciñas de Moraña, como xa ten pasado en algún caso concreto, cando poñen algún tipo de reclamación ou cando se queixan ante unha situación, evidentemente, da falta de atención médica. Todo o noso apoio aos profesionais que hai no centro de saúde, pero os veciños e as veciñas teñen que ter unha atención médica digna e de calidade e cando menos nun tempo cando menos prudencial, o que non pode empezar a pasar o de non ter citas durante un mes, durante 20 días, que non che den, que chegues, que non haxa médico, etcétera, etcétera, que che cambien as citas continuamente, é dicir, empeza a haber outra vez un pouco de desorden no que é a xestión da área sanitaria e no caso concreto do centro de saúde e nós queremos saber se o Concello de Moraña, se o goberno municipal é consciente desto e se lle está trasladando isto ao xerente da área sanitaria. Sí, claro que somos conocedores desa circunstancia, deixo tamén claro, porque, bueno, eu creo que valoro moitísimo aos profesionales que ali traballan, pero eu creo que tamén, pois, ás veces, creo que teñen o dereito de enfermar, como os outros. Pois o lunes, unha das facultativas, pois,
douse de baixa. Entonces, bueno, pois ese día hubo problema, a raíz de eso, pois o servicio de, bueno, gerencia do Serga, pois contactou, porque, bueno, é o que me decían onte, claro, está usted moi enterado, ten razón, onte estuven ali co xerente provincial do Sergas, de Pontevedra, e comentei a circunstancia de que existía, que, bueno, sí, a circunstancia que escoitara é que, bueno, a problemática que existira, pero así me dixo que, bueno, que fora o lunes, que pasara o tema ese de que un facultativo estaba, bueno, estaba de baixa, entonces pois tuveron que suprimir con outros facultativos que veñen, e agradezco aquí públicamente que veñen de outros centros médicos para prestar eses servicios pola mañán en Moraña. Eu quero deixar claramente aquí constancia de que agora mesmo temos os 3 facultativos médicos traballando no Concello de Moraña, temos esa pediatra tamén traballando e temos tamén a matrona. Ademais, sí, dixen os 3, sí. Dixen os 3. Está, como lle comentei, esa médica que está de baixa desde o lunes está suplindo outro facultativo que ven todas as mañás a emplazar esa falta esa suplencia dese facultativo, e temos as outras dúas pois tamén traballando. E quero decir que aquí teño compañeiras que, bueno, solicitaron citas médicas pois o lunes esta semana, en 2-3 días creo que xa tiñan citas para os médicos. Porque eu estuve esperando 3 semanas por unha consulta. De principios de janeiro a ahora. Eu pedín pois para o 24 de febreiro. Eu pedín o lunes e fun ao sábado. E ademais digo vos outra cousa, que se é unha urgencia aténdevos un dos que están ali, Porque foi ese día que hubo problema da baixa. Xa, se é unha urgencia aténdevos calquera facultativo, e se non é unha urgencia, pois en 2-3 días están dando as citas. Eu onte estuven aí co xerente, e así me ratificou que están todos os facultativos pois prestando servicios, salvo esa del lunes que, bueno, que teñen dereito a enfermar, como temos dereito a enfermar todos, e, bueno, pois non pudo vir, e xa buscaron outra persona que agradezco de aquí, como dixen antes públicamente, que veña a prestar ese servicio ao noso centro de salud. No decreto 2024-994 recóllese que José Luis Gómez Fontenla, cito, cobrou no ano 2024 1.600 euros en locomoción e 3.869 euros en iniciacións por viaxes oficiais. Todo isto ademais do salario anual como é correspondente. Queremos saber con detalle a finalidade e necesidade de todos os desplazamentos, e tamén queremos saber e coñecer a que eventos oficiais asistiu o alcalde, a que eventos oficiais asistiu o alcalde. Sí, bueno, eu estou exposto e agradezcolle que cando non sepa unha pregunta, pois que me pregunte, ten razón. Entonces, bueno, se non sabe, pois é bo que o traiga aquí, ou que senón que me pregunte en calquer momento do día ou de tal.
Mira, estes gastos están recollidos nas bases dos presupostos, pero non nas bases dos presupostos destes anos, senón que isto xa leva máis de 20 anos xa aprobado, na cal xa pasaron grupos do Partido Popular e grupos do Partido Socialista. Eu cando cheguei, xusto cando cheguei aquí, pois eu non cambiei nada. Estes gastos están estipulados desde hai xa 20 anos e eu establecín tal como están. Pero tamén, bueno, eu quero dicirlle que estes gastos tamén xa foron pasados o ano pasado. Non só o pasei este ano, o ano pasado tamén pasei estes gastos de locomoción. Son viaxes que fago fora do meu concello, e para xestións do concello, xestións para bueno, en este caso, para cando me dirixo a reunións a Xunta, a Diputación, administracións públicas. Neste caso pode ser Diputación, a Xunta, a subdelegación do Goberno ou demais. Sempre, deixo claro, sempre cando me traslado fora do Concello, como así o estipulan as bases do presuposto. Pero tamén quero dicir que, bueno, isto, unha vez que eu chego ao Concello, eu traigo os meus xustificantes, todos, e fago unha tabla, unha relación dos viaxes que fixen tamén. Isto, ademais, leva un control, en este caso, un control de secretaría, de intervención e de tesourería, que non é que se faga tal. Eu creo que tamén, que xente dos que están aquí sentados, pois nos seus traballos tamén teñen este concepto de transporte, de gastos de transporte. A min pasoume, eu antes de estar aquí, cando estaba na Garda Civil, moitas veces pois tiñame que desplazar a declaracións ao xulgado, pois a Garda Civil, neste caso o Ministerio de Interior, sufragábame os gastos eses de transporte. E, bueno, eu agradezcolle que estas preguntas mas faga, sabe que eu estou á disposición vosa os 7 días da semana, as 24 horas e os 365 días do ano. Non fai falta si tal chegar ao pleno, se algún día quere pregúnteme, que eu non teño problema ningún. Unha puntualización. Por suposto que a nosa labor como oposición é fiscalizar. Claro que preguntamos, non é... Outro tema sería se é ético ou non é ético. Non, nos estamos preguntando polos gastos de locomoción e polas indemnizacións a viaxes oficiais. Entendo que os gastos de locomoción é cada vez que te desplazas fora do Concello, pero os gastos de viaxes oficiais cales serían? Cando vou a unha reunión da Xunta, que diferencia entre locomoción e viaxes oficiais? Porque, por exemplo, tamén nun decreto posterior recóllese cando foche a Córdoba, hai dunha factura de 300 euros que foi a viaxe que foi a Córdoba coa asociación da AMIL, esa está recollida. Por eso, queremos tamén saber a diferencia entre locomoción e viaxe oficial. E logo, tamén comenta que isto xa leva 20 anos. Por suposto, pero tamén hai que recordar que ti és o alcalde que máis soldo ten da historia, tes máis que Luísa, e, por suposto, é verdad, é unha verdade, é dicir, si tú cobraba máis que cando ti estabas de alcaldesa. E logo, por outra parte, as persoas que igual mencionas de outros partidos non teñen dedicación exclusiva, que é unha puntualización bastante grande. Que sí, Xoel, eu non lle estou dicindo que usted non este aquí para xustificar as tal. Eu non lle estou dicindo que non, eu estou informando todo. Isto leva máis de 20 anos, que eu non chego aquí e poño estas cláusulas. Isto xa leva máis de 20 anos. É que o que me acaba de dicir Monti, é que a pregunta non se responde. Que diferencia? Bueno, eso pode explicar, Ramón.
Claro, eu xustifico todo onde vou, claro que sí. E non estou dicindo que... Pero podeus enseñar a tabla que non teño, témola arriba, Vinde ao despacho que eu enseño, que non teño problema ningún, Eu, a ver, só faltaría, eu non veño aquí a lucrarme, só faltaría. Por eso é o que digo eu. Eu veño un traballo como todos e cobras como teu traballo. Xa, exactamente. Pero non veño aquí a cobrar uns cartos que non están estipulados. Eu veño o que leva xa 20 anos estipulado, non é outra cousa. Eu digo-vos a verdade, todo o que necesitedes, eu teño información arriba, enséñovola. Non teño problema ningún. Creo que non. Está sempre co do sueldo. A pregunta é para fiscalizar, para saber o que se vai para levar un control. É nosa labor tamén preguntalo. Por eso, xo sei. Pero non me estou metendo que é ético, non ético. Estou dicindo que cales son os gastos por población, nada máis. Xoel, que non me parece mal, todo o contrario. Estou che dicindo, cando empecé ca resposta, xa che dixenche, moitas gracias por facer a pregunta, porque claro que me gusta responder, e moita xente, pois a mellor non sabe, é bo dicilo tamén. Por eso digo eu tamén che digo, se queres algo, queres información ou algo, eu estou totalmente disposto a enseñarche o que necesites, non teño problema ningún. Por eso, claro, por eso, pero bueno, se ten dudas algún día, oye, mira que teño dudas tal, ti podenme enseñar, eu non teño problema ningún, só le faltaría. Estou aí para o que necesitedes. É o que estou aquí, nada máis. Por eso, calquer duda que teñas, pois dimo, eu enseñoche o que necesites, que non teño nada que ocultar, por eso. Vale, non, todo o contrario, eu por eso cho digo. E gústame que me fixeras esa pregunta, porque así queda claro as cousas, que é o que máis me gusta, neste caso. Vale, pois non sei se hai algo máis que obxectar, pois nada, pois damos por concluída esta sesión. Moitas gracias.